O bombardeo realizado no día 13 de xaneiro polos Estados Unidos en Venezuela e o secuestro do presidente constitucional Nicolás Maduro é unha acción que de maneira clara vulnera o dereito internacional e viola a soberanía dese país. Mágoa que o goberno español lle levase 3 días en reparar niso. É unha actuación, en todo caso, que responde exclusivamente aos intereses económicos, xeopolíticos e estratégicos dos Estados Unidos, que tenta a toda custa conter o seu declive inevitable, especialmente a evidente perda de hexemonía e exclusividade do dólar como moeda dos intercambios económicos internacionais. Iso resulta máis que patética a posición seguidista da dereita e da ultradereita española. Prefiren ambos ser lambebotas do imperialismo norteamericano, felices no seu papel de servos do señor Escuro, mesmo que iso os deixe con cara de parvos absoluta cando Trump recoñece que Corina Machado non ten ningún apoio en Venezuela, porque claro, o Sauron da vida non acostuman a agradecer o servilismo de quen se comporta como escravos. Desde unha posición non xa de esquerda, sino de mínima dignidade, hai que parar Trump e o imperialismo norteamericano, e a mellor maneira de facelo é sair da OTAN e fechar as bases. E se o señor Pedro Sánchez tiver dúbidas, que convoque un referendo sobre a permanencia ou a saída da OTAN. Iso sería o digno